tal? Como andades? Saúdes de Iago Gordillo. Benvides a Recuncho Gamer Podcast. Hoxe é martes 18 de febreiro. Un saúdo a toda a xente que está xa chegando aí a canle de twitch.tv/Recuncho Gamer. E un saúdo a xente que nos coitade xa máis pola fin de semana ou en calquer momento despois no YouTube, Spotify e iVoox. E un saúdo tamén a xente de Lambos Digitais que vimos xa saímos do estudio de Radio Galega. Estamos xa aquí nos estudios centrais de Recuncho Gamer, hoxe convertidos en Midgard Centro. Porque facemos estas cosas, sí, así que vamos a ver hoxe desde onde nos atende Lara. Pois eu desde tan arcando abaixo, porque me aburro estar sempre no mesmo sitio. Bueno, pues estamos tan arcando abaixo en Midgard Centro. Isto logo ven unha colación para falar de outra cousa. Pero iso, hoxe vamos a falar de xantares e cociñares varios. ¿Verdad, Lara? Como está de cociñar en videoxogo? Mellor en videoxogo na vida real. Mellor en videoxogo que na vida real, sí. Eu detesto cociñar, así que... Eu he de dicir que este 2025 estou desenvolvendo o poder de facer tortas de queixo ben, pero teño a enerxía dun señor pesado co tema, así que vou intentar calar o menos. Xa está. Quitando as tortas de queixo, o resto mellor en videoxogo tamén. A quen seguro que se dá moi ben todo relacionado con manga, anime, videoxogos é a xente de Alita Comics, que xa sabedes que nos patrocinan aquí na canle de Recuncho Gamer, que os tedes en dous lugares da Coruña, como son a Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panadeiras número 49, se estades por Santiago, tedelos en Rúa Nova de Abaixo número 2. Se non confía como preto, tedes tamén alitacomics.com e xa vos mandan aí os libros, os peluches, todo o que quera de relacionado con manga e anime, videoxogos, pois ali. Así que graciñas outra semana máis a xente Alitas de Alita Comics. Estaba rindo ben, claro, alitas de polo tamén. Claro, este é outro tema. Non sei se teño merchandising, pero damos idea por aí. Dile Lunis que se non mando tupper é mentira. Eu direivos que a torta de queixo mellor que en tupper con cubrila con prato antes que para que respire un pouquiño así. Pois hoxe animamos a que estedes aquí seguindo o directo como están facendo xa tas RX Lilium Lives, hoxe con dicir así todo moi mal, sobre pronunciado, no chat do Twitch podelo comentar, e senón tamén deixadonos as vosas receitas videoxogueiras nos comentarios de Spotify e YouTube, que estamos con ganas de aprender. Xa verás unha cousa que non che puxe moi explícito na escaleta, pero xa, eu creo que isto vai ser interesante cando chegamos a iso. Dito cal, pois vimos xa ir un pouco as novidades do día, así que lanzamos a sintonía para comezar co que debe a semana. Rolling Stone. Esta sintonía ten como hai un silencio de segundo e pouco e dame medo se dou a reproducir non só, estou aí co tensión. Ben, pois vimos de semana que nos deixa a resaca do State of Play, xa sabedes, ese evento de presentación de videoxogos de PlayStation, neste caso. Principalmente creo que estaba... cambiaron un pouco as terminoloxías. Antes creo que era só exclusivamente de third parties. Agora... é un pouco third parties, pero hai unha cousiña tamén de primeira, bueno, ou máis ben asociadas a exclusivos de PlayStation 5 que imos comentar. Vámonos quedar con tres xogos de todo o que se presentou, por comentalos. Empezamos, se che parece, con un que che toca a ti, Lara, que, bueno, acabas de descubrir fai poquinho, pero bueno, digo che toca a ti porque falaches no podcast dun día un xogo sobre Onimusha 3 e hai novo Onimusha á vista anunciado. Que non sei se vou comer a imaxes. Bueno, non sei que pinta lle biches o trailer. Pois ten unha pinta un pouco extraña. Non sei, as imaxes, o sea, vese todo moi bonitiño e tal, como sempre, e bueno, vese que a historia pois sigue a pauta de pois eso do guerreiro Onimusha, que ten unha especie de armadura no brazo que lle permite absorber as almas destos bechos e tal, pero non sei, había aí unhas imaxes polo medio que me tiñan unha pinta un pouco extraña. A ver que sai aí. Como momentos comedia, dis? Sí. Iso?
É que comentaba, xa que veño, vou aproveitar a tertulia que tiven xa na radio anterior, que iso, que lembraba un poquinho a Jackie Chan cando facía esos, digamos, números de loita, pero que tiña tamén eses elementos de comedia, como cando facía cascaleira, cousa desas. Bueno, chámase Onimusha The Way of the Sword. Dinos por aquí JPV que se queda con novo xogo de Supermassive, que non lembro agora que era no xogo de Supermassive, que se me face explicitar, é que foi un State of Play, a verdade que eu tive un pouco accidentado a seguir, pero sí que me quedé con alguna outra cousa que eu tirando para o meu lado Sega. Non vou falar do Sonic, que o Sonic, se hai sorte, falarei un poquinho no próximo podcast, porque igual temos acceso á beta pechada, estamos aí pillando sitio, pero sí que este ano é o ano do Ninja, chega dos creadores do Street for Rage 4, pois o novo xogo de Shinobi, franquía que vende recreativas e que tivo en Mega Drive, bueno, tamén seguiu logo en Saturn un pouquiño, e con un xogo en PlayStation 2 na liña do que fixo Ninja Gaiden. Neste caso, pois, volve ás 2D, parece que non creo que sexa tan Metroidvania a nivel de que parece que son niveis máis lineais, pero en fin, que xa con algunha mobilidade maior e máis axilidade nos movimentos, e ten unha pinta moi chula, case como dibuixada a mano, seguramente teña bastante cousa de dibuixar a man. Pinta chulo, non sei que pinta lle vestía isto. Non ten pintaza, a verdad que me ten mellor pinta isto Onimusha, pero... Bueno, igual que eu tamén en principio podría ser máis partidario do Sonic, tamén ten mellor pinta tamén isto. Estando da man de Lizard Cube, que é moi satisfeito co que fixeron con Street for Rage 4, pois bastante confiante que aquí pode ser unha cousa bastante interesante. No caso deste, 29 de agosto. Vale, se me acabou aquí. O xogo de Supermassive, dos de Until Dawn, anunciaron un xogo que era Orde 80-20 ou algo así. Non me acordo cal é a primeira palabra, pero era 80-20, que era neste caso pois unha especie de xogo estos de película interactiva, por resumirlo rápido, e a ambientación lembraba moito a Alien. Alien a primeira, que é máis de tensión que a de acción. E logo eu iso, dos que teño aquí unha cosa molestando porque non vexo pantalla, dos, digamos, o gran AAA, non sei, bueno, si, entraron en AAA, pero digamos destes que son marca Sony, pois anunciouse Saros, que non Saros, esa é a palabra, basicamente un teaser pois dunha personaxe que está nunha praia cun traxe tirando a, bueno, de tintes de astronauta, e que esperta en unha praia, pois tamén un pouco como mareado. De que se trata isto? Pois do novo proxecto de House Marquee, estudio sueco, que foron os responsables do Returnal. E, aínda que isto non leve o nome Returnal, de feito, houve un momento vendo Rasi que dudei se era máis efecto unha cousa destas, que non entendía. Non, pero neste caso, pois eso, pinta que tamén nos vai meter nun proceso de roguelike, tirando con estas mecánicas de moito disparo, moita partícula por aí para esquivar. Neste caso, pois a raíz dun eclipse que volve a producirse cada vez que alguén experta. Dicir que unha das cousas que me ese peculiar no Returnal, cando se sabe que é o Returnal, é que vendo as partículas que se vían reflexar no ollo, a xente decía Returnal, o sea, se cola do Returnal. Efectivamente, é tan peculiar o que pasou co Returnal nese aspecto que casi era a pista ou a sinal de identidade de ver, pois eso, un montón de partículas. Eu teño ganiñas porque aparte logo a parte narrativa aínda que é así como moi máis soterrada, ten capas e máis, pero parece bastante interesante. Eu, do que eu teño máis ganas seguramente sexa isto, máis alá de outras cousas. Mencionar tamén que xa temos data do remake do Metal Gear Solid 3, que vai para o 28 de agosto, sexa un día antes co Shinobi, así que salvo que alguén colabore, eu creo que vou ir po Shinobi, xa me meterei con Metal Gear, respetando moito o que hai. Iso pola banda do State of Play, e creo que de hoxe mesmo temos unha nova relacionada con Nintendo e a súa eShop. Digamos que
estánse marcando un game, para intentar explicarlo rápido, co sistema de moedas que tiñan en Nintendo. Detalles de todo isto, pois que a partir do 21 de marzo, se non teño mal así a data, van quitar o tema das moedas, que eran estas moedas que chegaban con cada compra que facías na eShop, pois 24 de marzo, perdón. 24 de marzo, os puntos dourados, se chaman, pois vai parar de ti gañar moedas. A partir de aí tes aínda 12 meses para invertir as moedas que teñas. Básicamente, para quen coñeza o sistema, xa sabedes que cada punto destes equivalía a un céntimo, polo menos aquí en Europa, equivalía a un céntimo para poder comprar outros xogos. E para conseguilas ata agora era un 5% da túa compra, pois obtives esas moedas. Bueno, eu aquí a miña sensación é que creo que está fanno unha semana antes de que anuncien Switch 2, pois bueno, igual cubriéndose un poquinho por se busca outro sistema ou demais, e pois ao final pois eso é 5% que estaban entre aspas regalando, e que depois de momento para ver como entran ca Switch 2, pois igual prefiren tapar por aí. Pero ainda así queda cando al final retiras un pequeno incentivo que lle das a xente que merca, queda moi feo. A mí pareceme que unha compañía como Nintendo pues quite ese pequeno retorno pues que lle dá a xente, que é mínimo realmente, pues. Sí, pero eu creo que vai por aí un pouco por curarse en saúde. Imagino que non venderon suficientes alarmos para contraprestar todo isto. É a única explicación posible, plausible. Bueno, creo que nada máis. Non sei se tes algo, bicho, alguna cousiña por aí ou tal. Se non, imos tirando, que hoxe hai fame, e hoxe imos falar de comida, así que, veña, vamos poñernos a iso. Pois con esta música do Overcooked 2, creo que un referente xa se falamos de cociña. O primeiro estou aquí un pouco facendo microinvestigación e ver algúns detalles de comida en torno a videoxogos para que se usan. Eu lanzos, ti recollo o que veixas interesante, e tamén a xente do chat o comentades, como acabas de facer aquí. Estás que nos di que o xogo con mellor mecánica de comer é o parchís, comes unha contas 20. Sí. É bastante refutable ese comentario. Sí, no videoxogos pasa un poquinho o mesmo, porque hai unha cousa ao final que o que pasa con como funciona a comida nos videoxogos é o que se coñece como o metabolismo hiperactivo, que isto quere decir que ti comes a comida e faiche efecto prum, ao momento. O sea, obviamente as comidas pues, teñen efectos beneficiosos. Ti se estás de enerxía baixa, comes e pasa un pouco, notas, o sea, que me está entrando azúcar ou que necesito o teu corpo. Pero claro, no videoxogo é que é instantáneo. É tan instantáneo ás veces que podes pausar o xogo antes de que che dé un golpe, comes e xa está, e solucionalo. Que isto creo que non o comentaba tamén, creo que era o propio Taz que non comentaba por Twitter. Entón iso, claro, ten esa maxia. Ten primeiro a inmediatez, eso que o teu sistema digestivo, todo o teu corpo usa o comida, e logo incluso claro, as comidas ás veces se vas á parte visual, ti ás veces comes e curasche unha ferida do brazo. Isto é unha cousa, non é só que ti de forzas te topes máis cómodo, senón que iso pasa. E logo en moitos xogos, a ver, algún que non, pero digamos que tes o que se coñece un estómago infinito, porque ti a veces podes papar e non se acaba iso. Hai algúns que hai límites, creo que non sei se no Yakuza hai algún tipo de límite, ainda que creo que vai fora do razonable, e logo vamos falar do como se fora algo dentro do razonable. Sí, no Yakuza, pero bueno, Yakuza sí, dentro diso é máis razonable que moitas outras cousas. E iso, temos das pausas e logo normalmente non tens que preocuparte moito porque esas comidas estén contaminadas, porque moitas veces atopas
Atópalas polo chan. Esto terá salmonela. No, que va. Este ovo, canto leva ese ovo aí? Da igual, que máis dá? Retrocedemos ás bolas de arroz do Tenchu que tiñan veleno dentro. Efectivamente. Claro, pero se estás de vida a tope, non precisas comer. Ti, mentre non leves podes aguantar. Facer un no hit, non hai que comer. Un no hit así, da igual, non pasa nada. Isto vai un pouco así. E logo hai un pouco contrapartida, porque claro, de bebidas é máis raro que den vida, que en algúns casos sí, soen dar menos, pero ás veces as bebidas son xa para outras cosas como maná ou outro tipo de enerxías básicas. Eso está por unha banda. Pero logo temos outro cliché de comidas que non é só que den vida, senón que a veces son power-ups directamente. Que isto tamén son menos, pero por exemplo power-up, estou pensando se alguén se acorda algo máis nos xogos das tartarugas ninja, aparte creo que en case todos que xoguei, cando pillan pizza creo que había unha pizza turbo que te volvías invencible incluso, o sea que te podías dar un tornillo, creo que pizza picante ou algo así, pizza turbo, unha cosa así. Todo eso que tamén ás veces non é só que che dá saúde e metabolismo rápido, senón que é o que se coñece a comida power up. As setas do Mario. Setas do Mario, sí, que aí tamén as hai, digamos, de vida canta forma grande, pero outras ahora boto lume, efectivamente. No, eso era unha flor. Era unha flor, pero igualmente as setas medras, de repente. Sí, hai outras setas por aí. Estou pensando en xogos, por exemplo, que estou aquí, que tiña notado, no Bloodstained había cousiñas destas tamén de que poden, que son ingredientes que poden facer alimentos. Iso tamén sería outro tema. Estou buscando aquí nos Fallout pasa un pouco disto tamén, nos Final Fantasy tamén iso, hai alimentos que non só son para curarte, senón que son para, pois ahora causo veleno ou sí, ocupan cousas. Bueno, e logo comida pois levar toda que queira moitas veces, pero isto xa é cousa dos inventarios, non é culpa da comida. Nos Skyrim me levaba moito queixo primeiro, pataca. Día que faru os cogumelos do Mario tema drogas máis que gastronomía. Bueno, o Pac-Man tamén. O Pac-Man tamén, seguimos aí. Pois isto un pouco, é dicir que tamén se xogan moitos xogos con beber alcohol e que teña efectos secundarios no teu xogo, é dicir que o teu personaxe non vai a dereito, que vexas borroso, ou desbloquear golpes novos, que isto pasa no Street Fighter 6 e no Virtua Fighter. Isto pasa. Xa que sacas o do alcohol e que estamos indo del territorio tal, vas comezar co Yakuza hoxe, non? Sí, bueno, xa eu creo que xa non vou xogar a nada máis, nunca máis, porque xa me dá o Yakuza solo para facer todos os programas do podcast. E bueno, no Yakuza o da comida pois aparece de varias formas. Unha delas que é moi chamativa é que en todos os xogos do Yakuza hai restaurantes, moitos restaurantes, os que podes ir comer. É unha cousa que ten, pois é que, por suposto, casi todos os restaurantes teñen comida típica xaponesa, e ti cando entras nun restaurante, pois podes elexir un plato e tes unha pequena explicación do que leva. O sea, que ten ese punto turístico explicativo de darche a coñecer. Que tes aí posto, Iago? No, estaba o Yakuza, que estaba aquí nos menús do Yakuza pillando comida, estaba facendo pedidos. Era o che. Perdón. Pois eso, por exemplo, vas a un restaurante de sushi e podes elexir moitos tipos distintos de sushi e además tes esas pequenas explicacións polo medio de, pois, do que levan e tal. E que irlle outro caso tamén de estómago infinito en algúns xogos que podes comer moitísimo e vaciar os restaurantes. De feito, suele ser algún tipo de mini logro comer 300 veces nun restaurante, 400 veces nun restaurante, unha cousa así un pouco tola. E outra cousa curiosa é que moitos destes restaurantes existen de verdade, son restaurantes ou franquías xaponesas que teñen pois a súa representación no mundo Yakuza, pois como Zuboraya, Sushi-Zanmai, Matsuya, pois son restaurantes que existen de verdade e aparecen tamén nalgúns xogos do Yakuza, non teñen por que aparecer en todos. O mesmo ocorre cas bebidas, podes ir a certos bares que che dan a beber, pois a tomar alcohol, e además nese é moi curioso porque cando seleccionas calquera cousa, os camareiros danche unha pequena introducción, explicación da bebida que vas a tomar.
Fantástica escolla. Sí, este whisky de non sei cantos anos en barricas de roble. Bastante curioso todo. Bueno, e despois, por exemplo, outra forma na que aparece tamén a comida no Yakuza é pois con algúns minixogos. No Yakuza Ishin hai un minixogo que é de cociñar. Por que cociñas? Pois por varias cousas. Podes facer certos platos porque podelos comer ti e recuperar vida, porque hai xente pola rúa que che vai pedindo comida aleatoriamente, ou hai un minixogo que implica que ti vendas parte destes produtos que creas para que cociñas para conseguir cartos. Entón, como funciona este minixogo? Pois ti reúnes certos ingredientes que ven porque os mercas, ven porque os cultivas na túa hortiña no xardín ou porque os pescas, e tes uns platos que podes ir preparando, e cada preparación de cada plato pois é un pequeno minixogo que soen ser destos de pulsar botóns nun tempo determinado, que son bastante sinxelos. Soen ser normalmente picar a comida, entón tes de meter os botóns para tocar, outros de pois botarlle condimentos e tal. Son bastante sinxeliños. Algúns aos últimos platos que son máis complexos son un pouco máis longos, pero a verdade é que é bastante entretido o xogo este. Eso vas preparando todo platos xaponeses típicos, e tamén aprendes aí máis de cociña xaponesa. Sí, eu cortar vexetais a esta velocidade efectivamente mellor en videoxogo. Sí, mellor en videoxogo, todo a acordo. Sí, é bastante todo eso de cortar vexetais, por o peixe á parrilla e darlle a volta antes de que se queime, botarlle condimentos á comida, todo así bastante sinxeliño, pero bueno, está curiosete o xogo. E a verdade é que está moi divertido. E despois, neste mismo Yakuza Ishin, hai outro minixogo que é que ti botas a man un restaurante, que é un restaurante de udon. Os udons son un tipo de fideos bastante grosos, e hai bastantes formas distintas de preparar o udon. Entón, ti vas a un restaurante e o señor do restaurante caese ben, en un momento dado ofréceche traballar con el. Este é un minixogo que é moi rápido. O que tes hai 4 formas distintas de preparar o udon, e de repente tes un montón de clientes que che van pedir cada un como quere o seu plato. E ti, nun espacio de tempo, tes que darlle os botóns correctos, que sería o plato que che pide cada un, no orde que che pon na pantalla. Isto cada vez vai máis e máis rápido de lo que facer máis e máis rápido. É moi gracioso tamén o minixogo, e por suposto tamén ten os seus niveis, podes empezar desde moi básico hasta maestro, e non xogo co que gañas cartos tamén, por suposto. Cantos máis comandas collas ben, pois máis cartos recibes. Está divertido, está divertido. Sí, hai que memorizar, digamos, tens que memorizar unha combinación de 7 botóns e executarla rápido. Eso, cartos no xogo, non son puntos de Nintendo nin cousas de cripto tal. Non sei se alguna cousiña máis do Yakuza. No, do Yakuza non. Vale, pero... vamos a unha cosa que apuntaba Farún, e despois imos co outro tal, así sí. Variando, porque Farún dinos por aquí que no Star Wars Outlaw, o último xogo de Star Wars que é de mundo aberto, di que hai unhas que melloras as características do bicho que levas contigo a base de levarlo a comer por postos da rúa. Que isto, claro, aquí estamos falando tamén territorio. Bueno, vamos a ensinar un poquinho imaxes do que comenta. Efectivamente, ten o bichiño, e le vas a comer aí pois noces de vaiti saber que e demais. E claro, a mí isto tamén ahora me está levando un poquinho, sabendo distancias, tamén o tema de chocobos que tiñas que dar comidas e demais, que ao final non é só para comer ti, senón para comer máis. Que riquiño. Sí. Bueno, un bichiño. A ver, vai cascar garfiñas e demais. Pero bueno, seguindo falando do reino animal, ainda que este sexa do animal ficticio, ti tamén queres falar dos gatos. Dos gatos, bueno, do xogo non son gatos, son ovellas. Son gatos, hai de todo aí, Hai de todo, vale. Todo. Eu xe tô co reino animal confundido, non me teñas en conta.
Bueno, pois no xogo do Cult of the Lamb, que xa falei del no dos grandes xogos do ano pasado, pois hai unha parte de xestionar a túa secta é que tes que cociñar, porque os teus adeptos son bastante inútiles e non saben facer nada eresos. Entón, tes que cociñar, sobre todo ao principio, pois como cociñas? Pois recolectar recursos e preparas uns platos que é moi sinxeliño, o xogo de darlle un botón no momento dado, se tes os ingredientes, pois asa o plato, non? Que o gracioso, o curioso, o turbio deste xogo é o que podes utilizar para preparar platos. Por exemplo, podes utilizar carne de adepto, é dicir, que podes conseguir de moitas maneiras. Se, por exemplo, o teu adepto morre, en vez de enterralo ou facer compost, como facía eu con eles, podes reaproveitar. Tampouco che deixa moi bo lugar, pero bueno, en fin, vale. A ver, se non fas compost, chega un momento que se chenche todo, non tes sitio físico para os cemiterios, entón tens que facer algo con eles. Vale. Pois podes utilizar a carne dos adeptos para facer platos de comida, que é moi turbio todo. Por suposto, os teus adeptos non lles vai parecer nada ben comer pratos preparados con carne dos seus compañeiros, pero bueno. Pero eses mesmos adeptos que protestan por eso tamén de vez en cando achéganse a ti e pídenche cousas. E unha das cousas que che piden é, por exemplo, que hai algún adepto que é moi quisquilloso. Entón, querenlle gastar unha broma e que lle prepares un plato feito con caca. E sí, podes preparar pratos con caca e darlle ao adepto en cuestión que é repelente ca comida, que por suposto tampouco vai ter moi bons resultados con este pobre criatura. Entón, satisfy the faithful. Sí, eso, que satisfy eso. Entón é eso, é máis que darlle unha volta aí a historia de como facer de comer é o que lles podes dar de comer aos teus adeptos. Carne de año como non nadar. Aí nada ser nadáis. Pois aproveitamos para lembrar que se está desvendo ahora isto en directo que comentedes e tamén no YouTube pois seguimos aí a conversa se atopades algún método de cociñar ou cousas curiosas. Vou con varios, ao final vamos a falar do Overcooked en nada, pero antes que un par de detalliños así pequenos, eu cando pensei a primeira vez que saiu este tema está pensando en que xogo faz un pouco unha cousiña que a mí me pon un pouco dos nervios no xogo, logo na vida real non, porque xa me quemaría antes de poñerme os nervios. Trátase dun minixogo que hai no Super Mario Party, o primeiro que saiu para a Switch da saga Mario Party, que consiste en ter un cubo de algún tipo de carne e telo que facer por todas as partes. Entón, tens que co comando da Switch, co Joy-Con, como ten o tema este de sensor de movimento, pois nada, tens que andar virando. Ese era o que menos tarda dos 4. E dicir que hai momentos desesperantes, porque claro, pois cheiro o cubo fora da bueno, non sei, unha sartén, sí, unha especie de sartén, para dar co sitio que pasa, ás veces pode ser frustrante. Lilium, pois adórao, pero isto non sempre se sabe ben cando imos ten terreo. E logo, claro, eu isto estive aquí a facer un pouco de investigación. Hoxe, pues sabes que facemos os xogos de listas e demais. Busquei unhas cantas de comida. Non houve ningunha que fose, digamos, fácil de adivinar, pero sí que me quedo con algúns ítems que fun vendo por aí. E pareceme un plan comidas máis saborosas en videoxogos. E claro, fíxome gracia, unha delas, había cousas do Monster Hunter, había cousas do Final Fantasy XV, que tamén tes unhas mecánicas de cociñar xunto a fogueira, pero salía entre elas humanos no manguito. E pareceume, claro, ¿no? Ben pensado, técnicamente a comida efectivamente son os humanos no Manginter, que para que non o teñas e todo este xogo, pois é un xogo que basicamente é como a versión de videoxogo de Tiburón, a película, só que manexas o tiburón cun toque así arcade xa máis tolo, con a parte nivel que devolves os tanques de oxígeno dando un chimpo no aire e devolvendo ca cola, moi ben. Xogo que creo nalgún momento estivo no Game Pass, non sei se segue agora, pero bueno, en fin, efectivamente, técnicamente é comida. Creo que non había ningún día mellor para como os meus adeptos do culto.
Sí, só que agora menos. Estos non se comen en nadar en principio. E logo quería parar no... Bueno, pois eu creo que un dos primeiros que se veñe con isto, que é o Overcooked Toast, que eu entendo como dúas formas de xogalo: solo ou en compañía ata que o acabas xogando só despois tamén. Porque isto é prova tamén de amizade. Digamos, para que non coñece Overcooked, cal é a misión, neste caso vou cenarme no 2, que é o que xoguei. Pois estás eso cociñeiro que traballa para un rei cebola, non me lembro o nome agora, pero bueno, basicamente un rei cebola, e que che encarga ir polos distintos puntos colindantes ao seu reino para atopar as mellores receitas de cociña para que cociñar. Entón, pois vas por distintos puntos de... Non chamaría restaurantes, porque a quen se ocurre montar un restaurante no medio da rúa mentras pasan coches, pois obviamente non entende moito hostelería. Hai que salvar a hostelería, isto sempre. Ás veces pois cociñas en globos ou naves que van polo aire, ás veces minas, en fin, minas de escarbar minerais. E pois en cada partida tes unha serie de platos que che poden pedir. Pois comezas desde o máis básico, que é só sashimi, pois de atún e de salmón, hasta pois que vas facendo, pois por exemplo, co xaponés, pois metes arroz a receita. Despois xa hai que ir cociñando cousas, pois aí tes un forno, tes cousas que van a sartén. Entón digamos que tes ingredientes que teñen que acabar pasando por 4 procesos ás veces, pois un vai po forno, pero despois hai que emplatar e ilo mandando. Hai uns que queren hamburguesa, outros queren hamburguesa con queixo, outra hamburguesa con queixo e con non sei que. Entón, tens que ir combinando os platos. Ben, xogando dun xogador, tío que fase manexar a dúas personaxes. Entón, tes un botón para cambiar dun a outro, entón, pois podes así organizarte. Pois este teño aquí na zona máis de cociña e outro teño máis, pois recollendo ingredientes, lavando pratos e levando as comandas. Isto é sobre a base, o que pasa que logo hai niveis que se volven tolos porque eso, aparece un vagón de mina polo medio, moi todo. Ao final é cumplir os mínimos, non tes que entregar todo o que che piden porque en moitos casos é casi imposible. E claro, se vamos a 4, pois xa entramos, podes ata 4 xogadores, que hai modos como, creo que hai un 4 cooperativo, e logo hai un 2 contra 2, que aí xa iso, bueno, en fin, de Masterchef. De feito, existe un videoxogo de Masterchef que é basicamente Overcooked, pero fusilado, máis ou menos. Pouca diferencia hai. Hai que decir que, efectivamente, isto pode chegar a momentos de grande estrés ou os momentos. Eu propoño para final de tempada porque temos un cociña recuncho e así xa, se temos que matar o podcast, matamos o podcast. Pero iso, dá momentos divertidos, pero hai momentos de moito caos que claro, que ao final que eso, ter 5 minutos igual para montar non sei cantos gofres, dis, pero quen lava os platos? Ou quen está cortando tal? Ou queimouse no forno? O sea, isto berros. O sea, é xogo de ir a gritos, o sea, o online ten que ser con micro aberto, senón non hai dor. En fin, moi recomendable. máis alá de a parte cooperativa non nos chama, como xogo arcade tipo crevacabezas, como pode ser pues, un arcade de crevacabezas de acción, tamén funciona moi ben a un xogador. Tedelo de momento no Game Pass e nas plataformas actuais. Game Pass sempre pilla máis fácil por se xa estades pagando por iso, que tedes aí a man. Ángela, cóstame que a iso lle deu. E antes de entrar xa na trama de mensaxes e demais, quería falar dunha cousa que pasa en algúns xogos que non sei familiar, que claro, igual que ahora cando vamos fora, afortunadamente, pois saber máis alternativas para un tipo de non sei, chamar de creencias ou preferencias alimenticias, pois nos videoxogos agora ás veces pasa iso. Mira, falábamos antes do Street for Rage 4 co tema do Shinobi, pois no Street for Rage 4, claro, viñamos de un beat'em up que o cliché, tes un alimento para curar toda a vida, que era un polo, aí feito forno, e para curar unha porción de vida tiñas unha mazá. Pero no Street for Rage 4, no menú de opcións, por se non che encaixa o polo ou a mazá por escolla alimenticia, pois tes outras 6 opcións para cada un dos bueno, do que che quita, do que che cura media vida e do que che pon vida entera, para elixir un pouco que queiras. Se queres ir a fast food aínda máis dura, hamburguesa e pizza, veña, pois hai. Se queres máis tirando para eso, para asiático, creo que era un ramen e un udon, onigiri.
un onigiri. Entón, bueno, tes esa posibilidade de escolla para que imaxe queres que teña o teu eating, para que ti te senta representado cando te curas no videoxogo. Ensalada e máis cosas por aí. E lembro tamén que creo que pasaba algo parecido no remake do Alex Kidd, que era como era un estudio español, aparte de meter no original era o triángulo este de arroz que leva así un alga, que non lembro como se chama. Os trianguliños de arroz. Sí. Bueno, non sei que non meten en japonés, eso. Pero que na versión que chegou a Estados Unidos era unha hamburguesa. Que isto que cambiaron a animación era unha hamburguesa, e agora no remake pois tamén hai fish and chips e tortilla de batata. Lembremos que o estudio de desenvolvemento do remake é español, así que igual tamén pesa un pouco por aí ese tipo de cousas. Pero bueno, son cosas curiosas alrededor da comida que están aí. Vamos ver un pouco mensaxes do público, logo se a tempo enseño un blog que atopei, te preguntando polo blog se todo iso. Vamos a Twitter, que nos decía por aquí unha persoa, hai respostas curiosas, eu sei tamén por aquí. Vamos pinchar, preguntamos en Twitter tamén iso, comidas ou métodos de cociña. E dinos Toño Calo si preguntábase, mesturar estas conta como cociñar, e vemos unha imaxe dunha planta vermella, unha planta verde e unha planta azul. A ver, certo aquí está falando das plantas do Resident Evil, que isto tamén é un cliché, porque, a ver, a verde sí que che curaba directamente, ti de verde, pum. Claro, non sabemos se facía infusión, que igual é o que facía era unha infusión. Que como isto no menú de pausa parase todo, pode pasar de todo, pois pode ser. E logo azul era que quitaba veleno, e a vermella amplificaba a verde. Creo que se misturabas unha verde cunha vermella, era como se tiveses 3 vermellas, unha cosa así, ou que curaba toda directamente. Que ti claro, ti non eras nada de Resident Evil. Pero recordo o Resident que xoguei recordaba as plantas, sí, pero non me acordaba dos efectos que tiñan según a cor. Non. Pero no 4 e no 5 hai ovos tamén que se poden comer e dan vida, e de feito no 5 ten unha animación que che dá a entender que tal. Así que entraría por aí. Isto en @reconchogamer en Twitter, e xa sabedes que estamos en Blue Sky, así que en Blue Sky hoxe iba un pouco máis de debate. Tuvo aí Carlos Cés poñendo un par de entregas. De feito hai un videoxogo relacionado con beber non, porque está pensando na alternativa, con comer. Vamos ver que nos conta un segundo. Vamos a pinchar aquí a central de datos. Dinos Carlos Cés, lembrar que no Undertale comer certa comida no momento adecuado ten consecuencias no xogo. Tamén cabe recordar inigualable experiencia de cociñar con Andín, que aquí ponos unha captura do xogo que pon este cheiro recordoume as almas perdidas de algo, que non estou pillando referencia agora de todo, pero seguro que algo hai. Dinos Lilium, este gustou moito. Claro, alimentos raros en videoxogos tamén é pavelo, porque falabas ti do Cult of the Lamb, de facer a caca. Di Lilium que no restaurante vegetariano do Neo The World Ends With You está o prato do que máis nos alimentamos as persoas vegetarianas: aire enlatado. E vemos aquí lata en... aire en lata. Sí, señor. Ersibulla. Carlos tamén nos di, Carlos Certinos, que está claro que o Zelda Breath of the Wild é un dos referentes a hora de cociñar receitas. Efectivamente, entre as recomendadas nos varios posts que vin por aí estaba o risotto de cangrexo. E logo tamén había outra que era como cando faz unha cousa que está mal feita, misturas ingredientes así ou sen xeito, é unha cousa que cheira tan mal que aparece pixelado, como censurado ese alimento. Parece un detalle super ben. E pasándonos unha viñeta do que comentábamos antes, esa mecánica de vanche dar un golpe, espera, pauso, como con calma, xa estou ben. E logo Carlos Cés acórdase dun clásico de arcade como era o Burger Time, que ao final pois entraba un pouco nesa dinámica parecida aos que podían ser os Donkey Kong e demais. Non sei se coñeces este, Lara. No, a verdade é que non, pero... Pois a mecánica seguinte tes, digamos, como hai un escenario moi básico tipo puzzle de acción iso dos 80, ponéis onde que con, que tes como escaleiras e vas subindo pisos, só que parte do terreo que tes son ingredientes de hamburguesas. Entón, se non lembro mal, o que tienes que ir facendo é ir ascendendo, ir ata a parte superior e ir baixando os ingredientes hasta que se fixesen, digamos que a hamburguesa, en vez de quedar aí en varias partes separadas, pois que queden ben apretadas. Creo que ia algo así o xogo e vai un pouco de memoria. Que me lembrou tamén que existe o Tupper como que embota cañas, o sea, o grifo de
botar cañas. Que tamén un pouco desta época e tamén esa mecánica, que tamén é un pouco eso, xestión de puzzle de acción, que ao final tamén é un pouco evolución que acaba chegando Overcooked, pois un pouco con as posibilidades, con algúns controles un pouco máis, pero un pouco ese concepto sendo un pouco máis concretados. E logo, tirando tamén de máis xogos dos 80, nos de Carlos, na aventura 3 Weeks in Paradise de Microgen do ano 86, di que Wally ten que salvar a súa nai e o seu pai que está sendo cociñado por uns caníbales, como lle pasou C3PO cos Ewoks. Hai aquí, sí, efectivamente, pai, hai un berroi de pai, efectivamente, bueno. E logo Ramón Pouso, bueno, vos que de Carlos Cés, este sí que se empachaba se lle dar moito de comer. Sabes de que vai isto? É o Pou isto, non? O Pou, sí. Eu non xoguei a isto, pero nun momento dado todas as amigas que tuveran fillos tiñan isto instalado no móvil, sí o sí. Pedimos o comedín de Ángela para a semana que ven para que nos faga aquí o apoio. Sí, eu tamén, o sea, cos algún coles que vou indo e tal, sí que, o sea, temos feito un programa de radio que se chama A Hora de Pou, pero non sei quen é Pou. Eu pensaba Sebastián Pou, non sei, bueno. E dino Ramón Pou, falando Pouso, eu xusto ando a xogar un xogo que se chama Potion Craft, no que tens que usar cada ingrediente con estrategia para engadir distintos efectos ás túas pocións nun mapa de alquimia. E despois remexer o caldeiro e darlle lumes segundo a poción que queiras facer. A alquimia considerase cociña? Totalmente. Vale. Vamos ao Instagram, que tamén nos deixan alguna cousiña por aí. Tome lembrando, por exemplo, así xogos bonitiños, falando de Zelda, o Odin Sphere, este xogo que para min é preciosísimo, dos xogos máis fermosos que hai en PlayStation 2, porque 2D, pero bueno, moitas capas. Teño que cambiar aquí a conta. Pois eso, tamén tiña cousiñas de cociñar e había efectos así un pouco máis raros. Haberá moitos máis que non estamos comentando, pero en fin, que é moi amplo o asunto. Era por dar un pouco pincelediñas de demais. Vamos a ver que nos dixeches. Mira, acaba de entrar algún comentario aquí novo, así que xa aproveito. Dinos, Diego Bouzón, o Yakuza ou Judgment para sanar con comida ou tamén coller unha penequeira nos bares. Un pouco na liña do que xa nos comentou Lara, damos fe. E tamén nos di o Zelda Breath of the Wild para mellorar estados temporalmente ou vida. Pois aquí é un pouco efecto de outras cousas. Bueno, estou lendo os comentarios del orde inverso, pero bueno. Que mecánica? O cociña comigo da DS directamente, traspasando a cuarta parede. Claro, entendo que entón era como poñerte o YouTube e facer un tutorial, non? Que eu estou no cando ahora coa torta de queixo. Me fixo iso, non? Sí. JPV tamén nos di, facete un partido ou unha pizza ao forno mentras hordas de zombies che rodean no Death Rising. Isto tamén ten pinta de xogar aí tolo. Adolaoi, perdón, compro consoante porque hai moito vocal. Dinos, xa hai cociña, que haxa libros de cociña. Iso estaría ben. Eloi Marso, dinos, a cociña no Red Dead Redemption 2, Persona 5 e, por suposto, a dos Zelda Breath of the Wild e o Tears of the Kingdom. Son as que nos comentan. Sí, Persona 5 vai un pouco na liña de, bueno, dos Yakuza, además que estábamos comentando. Claro, o primeiro, o Red Dead Redemption 2, imagino que ten que ver máis ben con fogueira, pero tamén haberá sitios de cociñar. Descoñezo que eu xoguei só Red Dead Online e aí non había tempo para poñerse a cociñar. E dinos por último, Lorena, amigo, mira, un que sí que está botando o que tamén daba para comidas no seu momento, que era o Sims. Que era xeneal sacar da neveira unha táboa cos ingredientes, poñerte a picalos, que basicamente había un frame de que pasaban de estar enteiros a todo troceado, transformarse nunha pota, remexela e transformarse nun plato de espaguetis que acababa por deixalo no chan. Esto... Direi que no Overcooked pasa parecido ás veces. Tamén. Só que con máis estrés. Bueno, eu estou recordando ahora, ves, non recordaba que no xogo de The Long Dark, como tes que un xogo de supervivencia, sí, é bastante importante o asunto da comida, porque é o que che recupera as calorías. Tanto podes, pois eso, conseguir, hai moitas formas de conseguir comida, algunha é cazando, pescando e rapiñando todo o que atopas. É unha cousa que che salva moitísimo a vida nese xogo, son as latas de comida para cans. Sí, bueno. Eu estou con cousas turbias para comer hoxe, así que... Sí, no, é que me estaba vendo ahora aquí un listado de xogos, pois eso, os Monster Hunter tamén teñen moito, tanto é así os Monster Hunter que creo que
non estou seguro de todo, pero creo que un DLC que deron gratuito no Sonic Frontiers do Monster Hunter, que non preguntes que relación teño, pero fai que podas cociñar unha cousa no Sonic. O sea, creo que isto vai así. O Cooking Mama, que non estou falando, non o teño colocado. Creo que era da DS Elite. Era da DS, si, hubo dous, pode ser, Cooking Mama 2. Eu recordo que tuveron moito éxito no seu momento. Pero aquí está como tamén dos xogos así estela neste ambiente. Estou vendo se hai algún alimento aquí interesante que podamos rescatar. Claro, vamos cousas curiosas que pasaban. No Castlevania, un dos sitios onde podías atopar comida era, efectivamente, detrás de un muro. O sea, ti igual rompías o muro, efectivamente, hai un polo aí, ti pillou, non vai pasar nada. Isto, todo seguramente seguro. Mais. A ver, xa andabas por aí matando vampiros. O sea, se podías te arriscar a unha intoxicación alimentaria, claramente. E por último, quero recomendar, decidir que existe. Eu, como ainda non levei a cabo o que pasa aquí, non estou de todo seguro de como están as cousas, pero bueno, as fotos por están moi ben tiradas. Existe unha página web que se chama Pixelated Provisions, así pronunciado ao estilo meu, que é un blog no que ten receitas de comida para facer na vida real inspiradas en videoxogos. Como por exemplo Animal Crossing, Baldur's Gate, en fin, un poquinho de todo, Castle Crashers, Don't Starve, Dragon Quest, Final Fantasy VII, que me teño Midgar Special, que é do remake, do Final Fantasy XIV, do 15 moitísima cousa. Aí tarta laranxa, que iso ten fama, non estou vendo por aí. Xogos de From Software e demais. E incluso de algúns xogos pois ten recopilado e xa lanzou libros directamente. Sí. De feito, espérate, vou ver aquí. Bueno, vemos aquí a foto do Animal Crossing, vaiche explicando un poquinho as receitas. Os libros, claro, vou ir. É que, claro, ti ves aquí os distintos libros e vas ao de Sonic the Hedgehog e son todo comidas hipercalóricas, todo mal. O sea, non me acordo en que momento había unha imaxe de todas os posibles xogos que tal, e ves cousas sanas, bueno, pues podía ser que aquel xogo, pero Pokémon e Sonic é todo 12. E aquí non están ensinando sí, aquí está, o cachorro con chile. En fin, iso, temos el libro de Pokémon, libro de Fallout, esperamos que con un pouco menos de radiación, sempre este ben, e demais. Vamos con outros dos que está comentado por aquí polo chat. Antes de poñernos cos xogos, di Fanun que no Mad Max tamén comes comida para cans e vermes dos cadáveres humanos. Non me lembro dos vermes, pero da comida para cans sí que anda por aí. E efectivamente, claro, Kirby o pasa que gomita despois, non? Creo que casi todo acaba vindo, pero efectivamente Kirby do que máis traga por aí. Non está hoxe John por aquí e veu Lilion a defender a Sonic agora. Como se necesita ser un ourizo supersónico, consome enerxía, necesitas calorías. Un donut azul estou vendo aquí. É que non, Sonic, para xa. Hai moitos libros de cociña inspirada en videoxogos. De feito, hai un, pasa que non recordo se eran solo videoxogos ou a vida de todo, que se chama Gastrogeek, que de feito hai 2 tomos e teñen así recetas inspiradas, sí. É bastante curioso o asunto. Bueno, pois ata aquí bueno, o menú de hoxe non queremos que empachedes, así que data aquí o que nos leva ao tema de comida. Incluímos o nome de Receives of Azeroth. E bueno, isto pode ser tamén unha cousa recorrente, que volvamos con novas receitas, novas ideas tamén, porque hoxe tamén estamos aquí os dous. Senón, por exemplo, no Pokémon non estamos manexando todo o que hai, pero constame que si que hai, que John viña hoxe tamén con esas cousiñas, e Lilium seguro que por aí tamén nos pode afundar moito máis. Pero hoxe, antes de pechar, hoxe, como estamos vamos facer así un pouco xogo distinto. Queres comezar lanzándome tío desafío ou lanzo eu? Como que empezo eu. Empezas ti. Vale, entón contigo di o titular, adiviña o xogo, non? Adiviña o xogo, sí.
Moi ben. En 20 Pero preguntas. déxeme por aí preparar porque... Vale, os datos. Sí, Sí, o mentre venga. vou buscar aquí outra cousiña mentres. Lembramos, tamén no chat podes participar ou axudarme a min un pouquiño a ver. E como se chama, por certo, o xogo deste de receitas... Perdón, o libro de receitas que acabas de decir, por anotar, que eu non o teño aquí a man. Gastrogeek. Gastrogeek, vale. Pois pues, agora busco ben. Entón iso, adiviñar o xogo en 20 preguntas. Comezo ca pregunta estándar. Ti far un Marvel Madness, no, para comer non. Diferente que Marvel Madness. É un xogo de antes do 2000. Sí. Un xogo de antes do 2000. Ben, si empezamos en cómodo. É un xogo saído en consolas de Nintendo. Espérate, no. Non é. No. Vale. Estaban pensando se saiu un algo de Nintendo, pero no. É un xogo saído en PC. No. Computadores. É un xogo de arcade. Por unha parte. No. Ostras. Non vou preguntar a que pontas Rex. É un xogo de Sega. No. Vale, é un xogo de PlayStation 1. Sí. Vale. Ese era que quedaba. Vale. Perdón, que me vai entrar aquí. Vou ter que beber agua. No. É un xogo... O protagonista é masculino? Sí. Sí, vale. É un RPG? Non. Non é un RPG. É un xogo de acción? Non. Non. Vale, creo que van 8. Manexas vehículos no xogo? Non. Non. Creo non. Entende o vehículo ou algún tipo de No. montura a cabalo? No. Non é este que por eso andaba preguntando pola acción. Por isto preguntaba eu o de vehículos. Non é especialmente de acción. É PlayStation 1. É un plataformas? Sí. Vale. Vale, vou preguntar. A personaxe é humana? Non. Porque pode ser masculino e non tal. Vale. Vai en 11. Plataformas, non é humana. Vamos ir. É un dragón? Non. Non é un dragón. Que carallo é? Que é Crash Bandicoot? É Crash Bandicoot. É Crash Bandicoot? Sí. Vale, moi ben. Pues ya. Sí. Moi ben. Bueno, ben. Nada, vamos a fácil. Crash Bandicoot, que tamén vai ter espacio, que non comentamos antes. Bueno, logo lembro, pero na fin de show. Logo comentamos na fin de show, que non vou facer aquí a promoción. Debemos facer promoción. Vale, pois ben, Crash Bandicoot, moi ben. Aí estamos. Vamos, hoxe vou dar un xiriño, pensando que tamén íbamos estar máis. Vamos facer un Supostamente dixen xénero masculino. A pregunta foi xénero masculino, non dixemos era home. Dixen será xénero masculino. Farón, as palabras son importantes. Entón, hoxe vouche propoñer que me digas ata 10, se chegas a 10 ítems dunha lista. O sea, vale. Chega hasta 10 do seguinte. Direiche que na de hoxe hai un total de 22, 21 a 22. Así que, nada, te iba dicindo relativamente rápido, pero xa te confirmo con cada unha, sí, tal cousa. Vale. Así que, hoxe, necesito que me digas 10 países de nacemento de personaxes do Street Fighter. Ajá. Digo de nacemento porque algún cambio de nacionalidade, pero bueno, 10 países de nacemento de personaxes xogables do Street Fighter. Vale. Vamos a ver. Estados Unidos. Estados Unidos é correcto, por exemplo, Ken, Gael, Balrog, Sodom, Rolento, Viper, Kimberly, Terry. Brasil. Brasil temos correcto, Blanca, Sean, Laura Matsuda. España. España está Vega, xa. Xapón. Xapón hai unha recuadele, Ryu, Honda, Kuma, Sakura, Ibuki, Mai Shiranui. Lembremos que Mai Shiranui é personaxe Street Fighter desde fai unhas semanas. Vale. Sí. Australia. Australia non.
Non, Kylie Minogue fixo moito dano. Si crucé aí a Cami, Sí, non pensei no tamén cando crucé a Cami aí. Bueno, damos outra vida. Rusia ou Está Rusia e está URSS. Rusia temos a Necro e a de Capre, pero hai xente que naceu na URSS como Zangief, efectivamente. Vale. Isto vai para outro país tamén despois. Vale, Tailandia temos a Sagat e a Adon. Levamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 levamos. Que máis? Co Street Fighter 2 podes encharse a todos, Buah, e ahora freno, porque ahora sí que teño xa máis dúbidas. É que ahora mestúranseme todos por o mesmo sitio. Na India sí, Tai Dalshin. Quedanse 2. Quedanme dous. Reino Unido, como por exemplo Kami, Birthday, Eagle, teñen nomes de pasado, por esa, Dudley. E faltaría China, por exemplo, con Chun-Li, Gen ou AKI, que non. Pois moi ben, aí estarían estes 10. Sumamos, que máis temos por aquí, por exemplo? Pois Descoñecido, que de aí é Bison. E outros campos que son de Descoñecido. Vai ben. Teríamos Hong Kong hai bastantes, porque está Fei Long, Dan, Jamie, está Xamaica con DJ, sí. De México hai varios, como T-Hawk, El Fuerte ou Lily. Italia temos 2 representantes que son Rose e Marisa. Está Alemania, que hai 3 representantes, Juni, Julie e Hugo. Kenia, que está Elena. De Rusia xa dixemos, Necro de Capre. Francia, que está a miña personaxe favorita dos 6, que é Manon, aparte de ser un concello da provincia da Coruña, pois tamén é un personaxe de Francia, que tamén están Remy e Abel. E tamén completamos con Corea do Sur, Yuri, Turquía con Hakan, Canadá con Abigail e Exipto con Menat. Isto entendendo os Street Fighter principais e os Alpha. Igual hai algún máis por fora que non entra. Hai algúns que, como estaba así entre o camiño de paradiros coñecido como Bison e tal, pois tampouco, como coincidían os paradiros coñecidos con outros que existían, pois non os mencionei. Antártida, non sei que personaxe da Antártida, sí que creo que hai mapa da Antártida, pero en personaxe de primeiras non me pareceu. Pero bueno, dos 22 que recollín desas, ao final creo que son 9 xogos, pois son estes de aquí. É de que deixo de hoxe. Estaba a ver se me dá tempo a presentar outro relacionado con invocacións do Final Fantasy, pero queda para outro día. Pero bueno, isto estaba por aquí. Feito cal, antes de marchar, vamos a lembrar unha cosiña que xa sabedes que agora, aparte do Recuncho Gamer Podcast, pois dentro da factoría de Recuncho Gamer temos outro podcast que se chama Na Fin de Xogo, que esta semana, cada mércoles hai un capítulo novo. Esta semana vamos estrear o capítulo do Shadow of the Colossus, e o da vindeira semana, xa do mércoles 26, pois será o capítulo de Final Fantasy VII, que vai estar lá aí falando do Final Fantasy VII. Se queres dar un ánimo ou algo sobre o tema, en un momento. Creo que xa demos moita turra con ese tema, non? No, bueno, pero nunca é suficiente, non? Esta vez, no, estou por todos lados. Neste caso, se sabe, este de los en Agalega Audio, pois iso, aí podedes escoitalos, e cada mércoles un capítulo novo. Decir, relacionado tamén con a Galega, que acaban de abrirse tamén os premios aos contidos da Galega, e nós pois temos aí, como ben sabedes, o proxecto Xogando en Galego, que está na categoría de Orgullo Friki, e tamén na categoría de podcast temos este propio Na Fin de Xogo. Así que deixamos polo link do YouTube e demais o punto para que poidades votar e todo isto no chat No chat de Streamyard. Isto é un proceso de a ver se atopo o link. Creo que aquí está, sí. Creo que aquí está. Deixámoslo por aí polo chat tamén, por se queredes votar. E nada, hai unha serie de premios relacionados con experiencias por Galicia, entradas por Land Rover e entradas para fin de ano, no especial de fin de ano. Isto con antelación, pero bueno, pues se queredes planificarse a fin de ano, pues quedamos por aí. E nada, por se queredes darnos un mimo, aí tamén no Recuncho, tamén no resto de contidos que hai por aí, que tamén hai de xente bonita, e hai tamén amiga do Recuncho por aí. Con isto eu creo que empacamos, montamos aquí xa a música de despedida. Vamos a buscar aquí a Forest Replay, chámase.
pois ata aquí o capítulo número 88 deste Recuncho Gamer Podcast. Mensaxe de servicio son na fin de xogo e a xa hora da recea, efectivamente. E a semana que ven xa anunciamos, ben, que esta vez fixemos un traballo de producción que creo que nunca se tivo o podcast da semana seguinte xa tan preparado. A semana que ven vamos dar descanso ao equipo habitual de Recuncho Gamer porque vamos a falar de Age of Empires, así en base, pero logo nos iremos para outros xogos de real time strategy ou por onde nos queran levar os convidados desta vez, neste caso, porque vai vir xente do panorama videoxogueiro, podcasteiro e youtubeiro, como son Carlos Vieto do Exército Meque Meque, virá Carlos Fes, que coordina o Rianxo Gaming. Estou metando os cargos un pouco a marcha, o próximo día martizaremos mellor. E logo tamén Nuria Espasandín de Toshio, que tamén, bueno, da canal de YouTube Toshio, de outras redes, para falarnos aí sobre o que toque. Así que, bueno, creo que acaba de chegar un mogollón de xente de canle de Padre Rodríguez Vila. Estamos despedindo xa, pero bueno, aproveitamos. Hoxe falamos de comida en videoxogos, hai recetas de comida, así que se quede rebobinar, se non tedes no YouTube. Graciñas, Pablo, espero que todo ben sempre digo co Doga, ando ca broma do Doga, pero bueno, fai moito máis Pablo que ler o Doga. Gracias a toda esa xente en proceso de docencia ou unha docencia. Nada máis, lembrarvos que cada capítulo de Recuncho Gamer que chega ca axuda da xente de Alita Comics. E claro, estaba aquí meando, efectivamente, mira, non atopei o de videoxogos, pero teño o gastro geek de K-drama, receitas de series coreanas, así que, pois, claro, por exemplo, que sí. Temos que facer eso, o libro recomendado con cada capítulo. Seguro que en Alita tedes de todo, xa sabedes que están en Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panaderas número 49 e en Santiago, Rúa Nova de Baixo número 2. E senón en alitacomics.com. Así que, nada, pregunta para los videocines, non hai xogos de docentes para que poida falar diso? O que hai moitos videoxogos que se poden aplicar no ámbito da educación tamén. Certo. Que, mira, estou pensando, GeoGuessr para trabaxar xeografía, aparte tivemos a Madia Levo falando do tema. Está bárbaros preparando os mapas e demais, e hai outros, falamos tamén moitas veces de Assassin's Creed aí co tema de reconstrucción das pirámides e demais, así que imos vendo, pero bueno, sempre todo que sexe buscar temas para enganchar con videoxogos, eso sempre. Graciñas para o Rodríguez Vila, graciñas xente que está de suxeno directo, e tamén eso, graciñas Lara por outro martes máis. Un placer. Ahora te desponte, pilla desponte, porque ahora Age of Empires nada, e logo martes de Entroido nada, así que logo capítulo 90 que xa vai por aí. Nada máis, como sempre, lembrarvos tamén que en @recunchogamer nas redes sociais tedes máis información sobre videoxogos e o que imos facendo por aquí, e tamén que temos un Patreon, patreon.com/recunchogamer, que podes entrar aí para apoiarnos e botar contidos como, por exemplo, a que imos facer o directo próximo luns, que se xogaron Hollow Knight ou Celeste para unha serie de desafíos por aí. Pois tamén tedes o patreon.com/recunchogamer, e tamén pedir pois cancións para analizar de bandas sonoras de videoxogos, algunha cousiña máis. patreon.com/recunchogamer, e pois nos pode botar aí unha man con levar isto e pagar o StreamYard, basicamente. Pois iso sempre bebe. Agora sí, graciñas Lara, vémonos nunhas semanas, e o resto, pois pasade boa semana e vémonos na próxima. Adeus.